Galicia é a principal produtora de kiwi de toda España. Trouxerono nos anos 60 de Nova Zelandia e hoxe é do máis común. E xa temos un motivo máis para consumilo porque a Unión Europea acaba de recoñecelo como a primeira froita con beneficios específicos para a saúde. Demetrio. Sí, falamos do kiwi verde e fresco, kiwis como estes que se producen nesta explotación de Tomiño na que nos atopamos e que fan, como decía, desde Galicia o principal produtor de toda España. O kiwi galego, un dos máis saborosos do mundo. Ben, pois agora acaba de conseguirse algo importante, trascendental, ese certificado da Unión Europea que anuncia que está demostrado científicamente que estes kiwis verdes e frescos son saudables. 2 kiwis ao día deste tipo fan facilitar o noso traballo intestinal e así facilitar a visita ao baño, o que vai mellorar a nosa saúde. Que o kiwi axuda a regular o tránsito intestinal, levámoslo escoitando hai tempo. Agora tamén hai evidencia científica que o demostra. É por iso que, despois de moitos anos de investigación, a Autoridade Europea de Seguridade Alimentaria acaba de declaralo alimento beneficioso para a saúde. É a primeira vez na historia que unha froita fresca consegue este recoñecemento. Moitas empresas piden á Axencia Europea de Seguridade Alimentaria con pinde científico que autorice declaracións de propiedades saudables que se chaman. En este caso, pois foi unha empresa de kiwi que solicitou a declaración de que o kiwi contribuía a mellorar a frecuencia das deposicións, cunha inxesta diaria de 200 gramos de pulpa de kiwi fresco. Isto é aplicable para kiwis de calquera empresa. Calquera empresa xa pode publicitar estes beneficios no seu propio etiquetado. 200 gramos equivale a comer 2 kiwis diarios, unha cantidade razoable para conseguir beneficios reais. E aquí en Galicia dáse moi ben. É o maior produtor da Península Ibérica, hai case 900 hectáreas cultivadas. Ojalá tuviéramos o doble. Vicente leva 20 anos apostando por esta froita que se converteu no seu modo de vida. Para unha familia, o ideal sería ter 2 hectáreas para poder subsistir. Confesa con fachenda que o galego é un dos máis saborosos de todo o mundo. O traballo non é pouco, pero o kiwi é moi agradecido, sobre todo á beira do Atlántico en terreos fértiles, pouco ventosos e ben drenados. Esta plantación que é nova, con 3 anos, non creen que tuvera esta cantidad de frutos que ten este ano. Esa é unha satisfacción para calquer produtor.